A acampada segue a ser unha das opcións favoritas no verán. O tempo acompañou, polo que se registrou un alto volume de ocupación nos campings da comarca. O verán é o período do ano das vacacións por excelencia. Son moitas as persoas que aproveitan o seu tempo de descanso para coñecer outros lugares e tamén as áreas que prefiren recuperar a enerxía. Unha das opcións favoritas dos visitantes é ir de acampada, polo que os establecementos da comarca están a ter un elevado volume de ocupacións nestes meses estivais. En primeiro lugar, a climatoloxía, que é o factor determinante de que a xente veña ao camping, pois axudounos e, polo tanto, pódese dicir que foi un verano estupendo. O non haber incendios pola zona, pois iso tamén axuda moito. Bueno, é unha maneira de estar en contacto ca naturaleza, é unha maneira de que as familias se interrelacionen a través dos chavales. Se un neno está contento no camping, po ano telos outra vez aquí. Quizá ese sea o éxito noso. Isto tamén levou a colgar o cartel de completo nalgúns momentos do verán. En Cabío, no camping de Cabío, sí, tivémolo, pero isto é moi grande para enchelo, porque son 116 hectáreas e eu morrerei sin velo cheo, pero bueno, co que vamos tendo foi un bo verán. O camping de Cabío ten a praia ao lado, polo que o seu principal público son persoas amantes da mesma. Sen embargo, no da Cascada hai outro tipo de ocupación. Son dous tipos de clientes moi diferenciados. O sea, xente que ven á playa, punto. O que lle gusta o contacto ca naturaleza, ter parcelas amplias, ter espacios de divertimento para os chavales, temos unha piscina enorme, bueno, estamos satisfeitos para o que é o camping da evolución. Empezamos no ano 2000 e vai collendo cada ano máis clientela. Ademais, sostén que as estancias soen ser sempre as mesmas, polo que este ano non registraron que as persoas reduciran días no camping. Procuramos facer unhas promocións para fidelizar os clientes, o sea, os que marchan hoxe xa levan as cousas claras do que llevamos a ofrecer para o ano que ven. Entonces, pois iso é unha das cousas que a xente garda na memoria para poder vir para o próximo ano. O camping da Cascada, situado en pleno monte, ten tamén diferentes atractivos. Montamos un parque infantil acorde cos tempos, o sea, un bo parque infantil, teñen espacio suficiente aí. Bueno, ahora mismo acaba de pasar o tren, festa da espuma, a piscina, que hai actividades, hasta fai uns días estuveron aquí un grupo de taekwondo, tamén participan os chavales que están no camping, bueno, é unha cousa que chama moito a atención de todas as actividades que lle podemos ofrecer aos cativos. E contan cun espazo de animais con diferentes paxaros, cabras e tamén tartarugas. Agosto afronta os seus derradeiros 11 días, polo que a vista está tamén posta en setembro, mes no que agardan ter tamén ocupación. Galicia ahora mismo está de moda en turismo. Entonces, o mes de setembro, o Xacobeo está tirando dun sector e nós consideramos, ou eu polo menos, algo sempre lle toca ao camping. Non é que sea unha afluencia masiva de xente, como é o Camiño de Santiago, pero algo vamos recollendo tamén. O verán está a deixar bons números e vai camiño de mellorar os registrados o pasado ano.